Ola, moi bo día de novo a todas e a todos. Hoxe, pois, acompáñame de novo, porque levamos unhas semanas que non paramos de coincidir. A última vez creo que foi aí escasamente 36 horas na presentación e na inauguración de Curtocircuito. Pois hoxe estamos aquí para presentar o Festival Internacional de Monicreques Galicreques, que este ano vai facer a súa 25 edición, un festival absolutamente consolidado e que se vai a celebrar, perdón, porque me perdín, está Jacobo, o director do Agadic, Jorge Rey, o director de Galicreques, e Xurxo Couto, que é o diputado de Cultura da Diputación da Coruña. E estamos aquí precisamente para presentar o Festival Internacional Galicreques, que se celebrará en Compostela dende o día 10 ao 18 de outubro en diferentes lugares da cidade, dende o Teatro Principal, que vai a ter como a súa sede así principal, algúns centros socioculturais, espazos a aire libre como son a Alameda, como é o Parque Europa ou a Praza das Praterías, entre outros, se o tempo nos acompaña. Realmente un motivo de ledicia e felicidade pois ver que un festival que cumpre tantos anos pois foi converténdose nun dos eventos máis veteranos do panorama cultural compostelán e galego tamén. E faino, ademais, neste contexto tan comprometido e tan complicado que estamos a vivir, pois ofrecendo unha programación de moitísima calidade para o público infantil. Este ano, pois, vese alterado, como se ven alteradas todas as programacións, pois ese espírito internacional a que nos tiña acostumado en nestes últimas edicións do festivais, e que fai bandeira de esa internacionalización e que está condicionado, como decía, polas restriccións que todos coñecemos e que están a afectar pois notablemente a nosa programación cultural. Pero, mesmo así, con todas as dificultades destes tempos, pois Galicreques non renuncia a ofrecer un programa repleto de obras fantásticas da man de compañías galegas e de compañías de diferentes lugares da Península Ibérica, que completan unha programación ambiciosa da que nos dará pois máis polo detalladamente Jorge nuns instantes. Sempre que estamos aquí falamos un pouco do mesmo, non? Da importancia da colaboración entre as institucións a todos os niveis para poder seguir pois ofrecendo e mantendo programacións diversas para públicos tamén diversos. Por iso, pois sempre non me canso de agradecer a colaboración constante da Diputación da Coruña e da Xunta de Galicia, neste caso a través do Agadic, que fan posible, que facemos entre todos posible que todos estos espectáculos, neste caso espectáculos ao vivo para rapaces e rapazas, pois siga funcionando. Como dicía ao principio, o teatro de Monicreques é un xénero profundamente arraigado na cultura tradicional galega e é fantástico ver como non deixa de renovarse. Cada edición é unha ventá á renovación e á sorpresa, non? Onde se abren novas portas á imaginación dos máis cativos e, por suposto, os adultos que tamén asisten acompañando aos máis pequenos neses espectáculos. Para rematar, e repetindo o que repetimos sempre, por suposto, este festival, como todas as cousas que estamos ofrecendo, vai a garantir todos os protocolos de seguridade exixibles nos momentos que estamos vivindo, non? Hai un esforzo, se fai un esforzo en xeral para todo e en particular para Galicreques, para o Festival Galicreques,
en garantir esa seguridade e esa confianza que teñen que ir os cativos e os adultos a todos os espectáculos, que é imprescindible para seguir garantizando que a cultura probablemente é o eido máis seguro de todos os que estamos vivindo, non? Entón, nada, paso ya a palabra a Jacobo, que nos vai a falar dentro da súa perspectiva do Agadic. Bueno, moi bons días, pois comezo tamén un pouco continuando coas verbas da concelleira de Mercedes, dicindo que é importante que todos esteamos nestes momentos xuntos, remando xuntos, para ser capaces de levar a cabo actividades culturais. Neste caso, xa son moitas as veces que coincidimos tanto a Deputación de Coruña, Concello de Santiago como Xunta de Galicia, na presentación de diversos eventos, festivais que se están a desenvolver nestas circunstancias tan complicadas. Todo isto fai que as nosas estruturas culturais se teñan que reinventar para manter a súa relación cos públicos. De feito, Galicreques é un bo exemplo desto que estamos a comentar. Agora Jorge comentará con máis detalle, pero sigue mantendo unha programación ao nivel do nome de Galicreques, con 20 compañías, 40 espectáculos, ten 4 estreas, é unha programación que podemos decir que cumpre as expectativas a dun ano normal, pero adaptado ás circunstancias que temos, tanto pola forma de atraer o público e da disposición de público cumprindo todas as medidas sanitarias, como tamén pois facendo a parte do seu compromiso que ten sempre este festival de compromiso coa infancia, mantendo esas funcións e esa difusión aos escolares. Estamos vivindo un momento complicado, como decimos sempre, no ámbito cultural, o cal non fai que non este habendo culturas. É o compromiso de todos os que participamos na promoción e acudimos aos eventos culturais, o que fai que, por exemplo, desde o Agadic, da Xunta de Galicia, desde que saímos do confinamento, estamos financiando máis de 1000 actividades en Galicia de artes escénicas e de música, o cal dá un pouco unha medida de que cultura está vendo, e hai cultura porque a cultura é segura, porque todos nos comprometemos, e iso que vai facer que sigamos así, que siga habendo cultura mentras estean estas restriccións sanitarias. Pola miña parte, nada máis que desexar que todo transcurra con normalidade, que disfrutemos da maravillosa programación que nos ten preparado Galicreques como cada ano, e que máis pronto que tarde podamos ser capaces de presentar este tipo de eventos en máscaras e disfrutando tamén máis todavía se cabe da cultura ao vivo. Ben, bo día a todos e a todas. Evidentemente, se nestes últimos días, estas últimas semanas nos vemos moito, é porque Compostela hai moita actividade cultural, non? E iso é de aplaudir, de agradecer tamén. Para nós, a verdade é que é unha verdadeira alegría que un festival como Galicreques, que ten na infancia, non só na infancia, pero na infancia un dos seus públicos privilexiados, teña lugar neste tempo de especial interese, non? En demostrar que a cultura, como decía Mercedes, é segura, que a cultura non contaxia. Aplaudimos que Galicreques teña desta volta un especial interese polos escenarios ao ar libre, a ver se nos acompaña a climatoloxía e podemos disfrutar desas actuacións ao ar libre, polas prazas públicas, espacios abertos á cultura, e que a cultura ten que estar na rúa. Galicreques é un dos 40 festivais que a Diputación da Coruña apoia este ano tan particular. Son casi 700.000 euros nos que a Diputación da Coruña inviste en festivais, tanto organizados por entidades como por concellos. E estamos a apoiar non só a realización dos propios eventos, senón tamén a difusión da nosa cultura e a creación de novos públicos, ademais da promoción turística e económica dos distintos concellos da Coruña. Facemos, pois, de dúas convocatorias, a de entidades e a de concellos, que este ano se desenvolven no medio da pandemia.
mais farán que o remate do ano cun balance, como decía, de 40 festivais celebrados fronte aos 29 que estaban previstos ao inicio incluso do ano 20. Estamos nunha difícil situación, estamos nunha situación polo que o sector cultural atravesou e atravesa, e, bueno, creemos que é importante que o sector cultural saia deste ano 20, desta pandemia, o máis fortalecida posible, o máis minguada, o menos minguada posible, que non se perdan postos de traballo e que a industria do sector cultural, que aproximadamente será cun 2,5, un 3% do PIB, pois se manteña. E para iso a Diputación está apoiando a todos os niveis. Galicreques, a verdade é que veunos a dar un motivo de alegría ao presentar esta 25 edición, porque é unha referencia no Teatro de Monecos. Queremos, desde a Diputación da Coruña, parabenizar a organización, a Asociación Cultural Barriga Verde, porque os monecreques, a verdade é que no programa especifica que é para maiores de 4, todos os públicos. Creemos que a verdade é que calquera espectáculo é, bueno, pois disfrutable por todos os públicos. Os monicreques son para todas as idades. Ademais, misturando teatro de tradición e contemporáneo, con propostas tamén de vanguarda. Solo nos resta, bueno, pois, darlle os parabéns de novo e os mellores desexos para esta nova edición e moitos máis que teñen que vir para este Galicreques, que xa é unha cita obrigada do calendario cultural da capital galega, e a ver se o tempo nos deixa, como decíamos. Grazas. Bueno, pois moitas grazas, Mercedes, Jacobo, Suso. A verdade é que para nós este ano, como para todos, é un reto ao que dende o inicio empezamos a traballar pensando en facer o festival, non? Nunca pensamos en non facelo. Sempre traballamos ca idea de facelo, aínda cando non superamos como íbamos a facer, non? Que é o que esta nova situación nos ten expostos, non? Pero sí é moi reconfortante ver que digamos, todo o tecido que forma parte da cultura, ¿no? Tanto dos facedores, como dos organizadores, como das institucións, está aí, ¿no? Eso creo que nos dá unha medida do traballo que se ten feito durante todos estes anos, ¿no? Para nós, 25 anos, pois é unha cousa moi especial, ¿no? E queríamos facelo unha festa, ¿no? Vai ser unha festa, ¿no? Imos conseguir que sexa unha festa, imos conseguir que esta festa sexa na programación e co público, imos ter evidentemente aforos limitados, o tempo parece ser que nos va a acompañar, polo menos todos os días estamos mirando como ven o primeiro fin de semana, e a partir do luns tamén imos contar con unha carpa de 15 metros por 12 en Alameda, onde habrá espectáculos e tamén podremos socorrer no caso de que tiveramos mal tempo, ¿no? Realmente na programación intentamos manter un pouco o estilo do festival. Bueno, temos este problema que non hai compañías que estaban previstas que non poden vir. O festival tamén ten un apoio de Iberesena, que é unha promoción especial de vínculo con Iberoamérica, non? Entón, imos ter algunhas compañías e outras os imos ter a través de streaming e de grabacións. Isto digo porque dentro da programación que vai ser, como comentou Mercedes, no Parque Europa, Principal, Prazas de Santiago, no Teatro na Alameda e nos centros culturais, imos ter tamén unha programación escolar e para institutos. Esta programación va a ser a través da rede, dunha aplicación do Galicreques, para que os centros podan disfrutar tamén de espectáculos, non? Isto parecenos moi importante porque
Despois de 25 anos non podemos decir agora aos centros de ensino, bueno, agora que non podedes vir hasta o teatro e nós non podemos ir ali, vos quedades sin espectáculos, non? Entón, se preparou un programa con espectáculos, digamos, máis axeitados para poder ser vistos de monicreques en pantalla. E bueno, e esta programación vai ser unha programación gratuita para os centros de ensino, non? Realmente o único que va a cambiar este ano é que o Galicreques, que é un punto de encontro entre as compañías, entre os participantes, vai ser un encontriño, ¿no? Porque non vamos a poder comer xuntos, non vamos a poder cenar, e, en fin, imos manter unhas actividades, imos ter un par de cursos de manipulación de obxetos e de dramaturgia, pero para grupos moi limitados, ¿no? Porque entre monitores e tal son 10 plazas as que se poden os que poden participar, ¿no? Todas as actividades van a contar cas medidas e co protocolo de seguridade. Todas as compañías veñen tamén con todos os cuidados, e eu creo que va a ser un bo festival. Temos espectáculos moi interesantes de tradición, outros modernos, de xente nova. Temos un espectáculo dunha compañía que teñen 20 poucos anos, lo cual sempre é un alicerte, non? Ter aí xente nova que está surxindo e con moita... con un discurso estético, ético, propio, no? Que de algún xeito va a renovar o Teatro de Monicreques que facíamos nos fai 40 anos, no? Que le vamos facendo. En fin, e, bueno, pois nada, agradecervos eso, que todos conten con este festival. O programa se pode consultar a través de la web, a través de la aplicación de ¿cómo se chama? UQR, ¿no? Del... QR. Sí, el código QR que ustedes no... Sí, do código, porque este ano non imos a ter papelería, non? De programas e postais e estas cousas. E, bueno, sobre todo, pues eso, ¿no? Agradecervos o apoio incondicional ao festival, e creo que o importante é este ano pois que podamos disfrutar, que se poda disfrutar da cultura, que se poda disfrutar dos monicreques, e que sexamos conscientes de que somos capaces de vencer esta situación e moito máis, non? Porque temos os creadores, temos os organizadores e temos unhas institucións que están a la altura de las circunstancias. Non hai preguntas? Sí. Non sei se poderías avanzarnos nada, vos que traías un pouco esas estreas, máis... Sí, mira, hai mira, por un lado temos un espectáculo de Portugal, Crisálida, que es Plastic, que va a estar no Teatro Principal o venres 16 ás 20 horas. Crisálida, unha compañía portuguesa que presenta un espectáculo sobre, bueno, el medio ambiente e a situación dos tratamentos dos residuos, que é unha estrea. Temos outra o sábado tamén ás 8 no Principal. Víctor Biao é un artista mexicano que nos va a presentar. Hai unha historia moi conocida, o hombre que plantaba árbores, non sei se vos sona. É unha historia de un señor maior que despois da guerra volve a un lugar. É unha historia francesa moi bonita de un home que de un sitio que era baleiro, pois crea un bosque impresionante, ¿no? Que está basado en un feito real. E este espectáculo Víctor lo va a estrenar no festival o sábado 17. Imos ter tamén a estrea de Gaia Baba, de Moving Compacts, que é esta compañía que vos comentaba antes, que é xente nova e entusiasta, que fai un teatro, digamos, unha mistura, ¿no? Entre, o sea, recollen un pouco lo que é esa tradición, pero xa con elementos das novas dramaturxias e dos novos conceptos estéticos, ¿no? que se manexan. E depois temos outro espectáculo moi interesante tamén, o xoves 15, que é Miragres.
Miragres é unha produción de onde está Bernardo Martínez, o músico moi, bueno, ten feito moitísimas obras de música para moitísimos espectáculos teatrais. Está tamén Uxía Muiño e está a compañía de títeres Espagueti e Micromiña, que son compañías de Mondoñedo e de Vigo, e fan un espectáculo musical de retablo, ¿no? Tradicional, que vai ser unha estrea e que tamén ten esta mistura do moneco, digamos, de luva tradicional, ¿no? Con la música e las cancións e cantigas en directo, que temos moita expectativa de... E estas serían, digamos, os 4 espectáculos así un pouco especiais. Despois tamén quería mencionarvos a Don Robertos. Este é Rui Sousa, un monicrequeiro portugués que vai facer tres funcións con sketch diferentes da tradición do teatro de Don Robertos. Un deses sketch, que es el de... Perdonad un momento que lo busco... O Castelo Asombrado, que vai ser o domingo 11 no Parque Europa, é un sketch que está grabado nun filme dos anos 50 con un moniquequeiro deste tipo de teatros, ¿no? E é unha recuperación, digamos, de un espectáculo popular que a través da película se fixo famoso, pero que é histórico, ¿no? E estos espectáculos teñen moito que ver cos espectáculos que facía Barriga Verde, que había moitos gags que estaban vinculados, ¿no? De feito, pues é máis que probable que Silvent, cando marcha de Extremadura e se pasa a Portugal hasta chegar a Galicia, aprender a facer monecos con algún dos moniquiqueiros portugueses, ¿no? De Don Robertos. Bueno... E despois tamén el curso este de Alba Grande. Alba Grande es una artista galega que ela debutou nun espectáculo do Centro Dramático Galego, non sei se vos lembrades, aquel de... como se chamaba? De unha novela de Neiras, de Neiras el Joven, bueno, ahora non me sale o nome, Valdemuller. Unha produción que fixo o Centro Dramático fará unos 8 anos igual, ou 9, e despois se formou en Barcelona e agora xa está de novo aquí en Galicia e va a dar un curso de teatro de manipulación de obxetos. Esta chica, Alba Grande, forma parte deste grupo de xente que empezou vendo monicreques, empezou formándose un pouco ca xente de aquí e despois foron fora, estudiaron e agora volven e realmente pues traen aportaciones moi enriquecedoras, ¿no? Agora sí que creo que non me preguntas. Todos os anos aportades moitísimas novidades e o mellor que anda por aí. Xa, sí, intentamos dentro do posible traer eso, ¿no? Variedad. Tamén quería mencionarvos, ¿no? Hai unha implicación moi importante de concellos que fan extensións do festival, ¿no? Da Coruña, Culleredo, Betanzos, Carral, Cambre, en fin. O festival dá a posibilidade de que se poda levar espectáculos a moitos sitios, ¿no? E a implicación dos concellos, por suposto, que vamos a decir de Santiago, ¿no? Que é a gran sede do festival, destes outros concellos tamén é moi importante porque tampouco se arrugaron ante esta situación. Pois nada máis, moitísimas gracias a todas e a todos e seguro que nos veremos esta semana. Sí, venga.